E de novo temos a oportunidade de saudar a candidata a reitora á Universidade de Santiago, catedrática en óptica, Maite Flores. Maite, moi bons días. Moi bons días, como estamos? Como está vostede? Pois ben, estamos ben. Porque, bueno, finalmente pasou vostede a segunda volta, superando a María José López Couso por 33 votos ponderados, de 536 a 503. Non sei que sensacións ten vostede despois de pois acabar a posibilidade de entrar pois na recta final da campaña, que esta semana, por certo, se inicia de novo de cara á reitoría. Pois a sensación non pode ser de outra forma que moi positiva. Realmente estamos moi contentos. O noso obxectivo era estar nesta segunda fase para brindarnos a oportunidade, polo menos, de chegar á reitoría, e aí estamos. Ademais, a participación da comunidade universitaria nestas votacións foi moi elevada, o que legitima máis os nosos resultados, non? Pero non somos conformistas, sabemos que temos todavía marxe de mellora. De feito, encaramos esta segunda volta como un novo partido, algo a xogar realmente para conseguir chegar ao reitorado. Maite, que sensacións tivo vostede no primeiro proceso electoral, e sobre todo cando bueno, pois pasa vostede a segunda volta? Sensacións persoais. Pois a sensación era que estábamos indo de menos a máis. A nosa candidatura, en particular a miña candidatura, pois naceu para ben e para mal como unha idea de Maite Flores, era a candidatura de Maite Flores, conformei na consciente de base da universidade. Fomos un equipo que non estamos amparado por outros exreitores que tivéramos antes na nosa universidade. Foi unha candidatura que naceu na universidade, pola universidade, para mellorar esta universidade, non? Entón, realmente, a sensación de ter chegado aquí e de que a comunidade universitaria vira isto, que traballamos con sentimento institucional, é realmente satisfactoria, non? Sentíamos que íamos de menos a máis, e empezamos a sentir isto cara a metade da campaña xa, e eso realmente viuse despois nas urnas, non? Co cal o sentimento pois é realmente moi bo. Tamén é certo que na última etapa de campaña non nos gustou moitas das cousas que pasaron. Nos somos unha comunidade universitaria, nunca teríamos que ter saído do plano académico, e víronse cousas somente principalmente dirixidas precisamente dende o contorno da miña rival nestes momentos, non? Que non tocaban, pois fixéronse bulos que parece que por insistir neles chegaron a ser realidade, cousas que eu nunca dixen, como, por exemplo, que se iban privatizar as residencias. Nunca dixen eso. Eu traballo pola Universidade Pública, para a Universidade Pública, e, de feito, dixen que teríamos que traballar conxuntamente o tema da vivenda con outras administracións para garantir que o noso estudantado teña posibilidades de ficar aquí e non deixar de estudiar porque non houvese vivendas, non? Cousas bolos como ese, bulos como incluso que o meu marido iba a pasar a ser o xerente da universidade, cousas como que somente iba a permitir dar os másteres en castelán, e todas elas saíron pois de unha forma moi dirixida, que identificamos dende contas anónimas, que iban moi traballadas e ben dirixidas un pouco para traballar contra a nosa candidatura, non? Entón, penso que non estamos na política ao uso, por sorte, non o deberíamos facer. Fraco favor nos facemos nos como comunidade universitaria, non? Se estamos formando estudantes, pois que estamos a facer facendo ese tipo de cousas? Para min, non todo serve nunha campaña electoral. Maite, linlle unha entrevista destes últimos días que reafirma o seu compromiso como modelo de institución de fronteira aberta e con espírito de pertenencia. En que consiste o seu proxecto para a Universidade de Santiago? O noso proxecto ten claras diferencias con outro proxecto que nos enfrentamos. Non somente na parte do programa electoral, que está a disposición de todo o mundo colgado na página web, no que temos unha clara idea de facer unha universidade que este colocada no mundo, e seña recoñecida no mundo, con boa investigación, boa docencia tamén, non? Temos unha vicerreitoría de internacionalización con un obxectivo claro, facer tanto, non somente se trata de algún xeito de mobilidade do estudantado, non? Senón que é un proxecto integral na que teñamos dobles títulos, na que teñamos posibilidade de que outros sexan os nosos referentes e nós traballemos conxuntamente pois con outras universidades internacionais, non? Hai máis diferencias, por exemplo, o tema da digitalización. Nos imos traballar con a Vicerrectoría de Digitalización, somos conscientes de que nestes momentos temos un elefante pesado realmente que costa mover e temos moito por avanzar para definir procesos, para definir como deben ser as aplicacións e
un pouco ir cara á vía da inteligencia artificial. É algo que está aí, temos que apostar por iso e non se fixo investimento neste momento nisto, non? Entonces, por suposto que temos unha clara, moitas diferencias no programa, pódense escudriñar algunhas máis. E tamén hai diferencia de alguna forma no equipo que conformamos o que vai ser este equipo de goberno, non? A nos xa se nos está vendo como equipo de traballo real, somos un equipo de xente que temos unha mesma idea de universidade, non temos marcado cariz político, porque eu non lle preguntei a ningún dos que integran a miña candidatura a quen vai votar, e non me importa, simplemente o que creo é que temos que facer política universitaria, non? Entonces, imos traballar nesa dirección. A outras candidaturas, por exemplo, pois ten un equipo que conforma o que vai ser o seu equipo de goberno, que deixa todavía moitas cousas por definir. Por exemplo, quedan por definir cousas ou por clarificar, máis ben, que creo que é un compromiso que se ten que facer coa comunidade universitaria, pois na que saibamos, por exemplo, que vai pasar ca Secretaría Xeral. Non sei se lembras, pero fai un tempo, pois o secretario xeral que estaba nesta outra candidatura de Crujeiras, da profesora Crujeiras, pois ela dixo que o cesara por unhas cousas que saíron en redes sobre cousas do pasado que el manifestara. Se ven hai algo que hai unha carta del onde di que se afasta do proxecto, non? Pero aínda así, a día de hoxe sigue acompañando, indo tamén nas diferentes intervencións xunto con ela, pero que non temos nada claro e penso que teríamos que telo, realmente se vai continuar ou non vai continuar dentro desa candidatura, non? Maite, remodelación administrativa e económica, para que todos entendamos como é esa Universidade de Santiago que vostede ten na cabeza. A Universidade de Santiago ten que poñerse á altura de outras universidades. Non se trata de inventar nada novo. Hai outras universidades que xa teñen avanzado moito na parte de unha remuda administrativa. Ou, mellor dito, nunha axilización dos procesos, non? Agora mesmo, tanto na parte do profesorado como na parte do persoal administrativo, pois queixanse moito da carga burocrática que teñen. E moitas destas cousas sabemos todos que se poden mellorar pois cunha axilización dos procesos, a inteligencia artificial veu para quedarse, non podemos vivir afastado de todo isto. Entón, temos que facer de forma planificada e progresiva unha mellora da universidade. Non podemos quedarnos anquilosadas no pasado e seguir traballando como se facía pois hai 8 anos ou hai 4 anos na vida onde todavía a inteligencia artificial non estaba instalada. Temos que prover formación ao noso persoal porque non pode ser que non saibamos facer certas cousas ou que non teñamos implementado certos procesos cando pois a vida transcurre noutra dimensión, non? Maite, de novo tengo que preguntarlle de que xeito vería vostede mellorable esa relación que hai entre a universidade e a cidade, non? Entre a Universidade de Santiago e Compostela. Non sei se hai capacidade de mellora, hai marxe de mellora para unha maior relación, un mellor vencello entre a universidade e a cidade de Santiago. A universidade penso que ten que ser quen realmente tire da sociedade, non? De alguna forma temos ese compromiso e temos esa obriga tamén real de o investimento de fondos públicos que se fai revertelo ás cidades, revertelo á sociedade. Entón, o noso compromiso é abrir as portas da universidade á cidade, á sociedade en xeral, tanto aquí como en Lugo, nos dous sitios, e tamén temos que ser capaces de facer que a cidade saiba cales son as necesidades que nos temos como universidade. Facer programas conxuntos, traballar de forma conxunta, isto é non só un compromiso, senón unha oferta que lle fago pois a diferentes administracións para traballar conxuntamente, porque de alguna forma o sector universitario ten que ser quen sexa o motor de país e que sexa capaz de mover a cidade e a cidade que vexa nos tamén unha fortaleza, non? En canto, por exemplo, a infraestructura, estou falando, por exemplo, da residencia, do Campus Sur, do auditorio da universidade, que a mellor pois está agardando un proceso de mellora, non, da realidade da situación e sobre todo desa mistura que hai coa propia Compostela. Sí, non podemos ter infraestructuras pechadas de forma que sexan como un lastre, non, para o que é a universidade. Tenemos que traballar para reabrir tanto o que é a residencia, como ben decías, é dicir, agora mesmo co problema de vivenda que temos non nos podemos permitir ter unha residencia pechada na que poderían ter cabida certos estudantes, non? E poder
pois habitar cons prezos públicos, que é o que temos que garantir para traballar na equidade de todo o estudantado e que todo o mundo, independentemente da súa, dos seus fondos iniciais, poida chegar a ser profesor universitario ou poida chegar a ter uns estudos suficientes, non? En canto ao que dis do auditorio, pois eu penso que é unha bágoa, precisamente, seguramente ti, igual que a min, recordes cando estaba aberto o auditorio, non? É un auditorio amplo, onde había unha cabida suficiente para facer diferentes eventos. Entón, ter pechado eso, non ter ofertado isto á comunidade, é dicir, á cidade mesmo, como me preguntabas antes, non? Para facer eventos conxuntos onde podamos ofertar ese espazo para que se fagan diferentes eventos culturais, non? E integrarnos de algún xeito, cidade e universidade dentro dunha mesma oferta, porque ao final repercute claramente de forma satisfactoria en toda a sociedade. Como vostede o futuro da universidade? Falaba tamén vostede do relevo xeneracional da propia Universidade de Santiago. Me imagino que tamén é un dos puntos clave de maior preocupación por parte, me imagino, tamén da súa candidatura. Sí, nestes momentos, pois, por como foi creada a universidade, toca un momento en que vai haber unha gran cantidade de xubilacións, non somente no terreo do profesorado, tamén no terreo da administración, non? Entón, eso é algo que temos que traballar con cuidado, porque se non o facemos ben, pode ser que perdamos moito como universidade. É dicir, está máis que claro que o valor das persoas é moi importante, dar esa relevancia ao traballo das persoas, cada un sabe o traballo que fai, e se non facemos unha boa planificación do relevo xeracional, pois teremos que algúns van marchar sen transmitir a información que saben a outros que poden vir. Entón, iso hai que facelo planificadamente e con cuidado. Nos dous sectores, tanto no profesorado como no personal de administración e servicios, que ao final son os pilares que sustentan a universidade. Maite, agora eu vou preguntar polo campus de Lugo, porque hai que lembrar que a Universidade de Santiago tamén hai Universidade de Santiago en Lugo, pero se caes a ponte entre Santiago e Lugo, non sei se pode ser retomando o que nos dicía antes, non da residencia, da vivenda e os estudiantes. Tamén hai marxe de mellora para fomentar a calidade de residencia, de vivenda para os estudiantes en Santiago, tamén en Lugo? Hai marxe de mellora, hai moito marxe de mellora, porque nestes momentos as residencias pois están un pouco deterioradas, quizáis porque non houbo fondos para poder adicar aquí, non? Pois ao final sí que o presuposto da universidade é alto, pero temos moita parte do presuposto xa comprometida. Sí que hai marxe de mellora, temos que garantizar tamén que o estudantado poida vivir en sitios que se poden calificar como sitios habitables, non somente nas residencias universitarias, senón incluso cos pisos e traballar conxuntamente ca cidade, que antes me preguntaba sobre este tema, cal é a relación, pois garantir que aqueles espazos nos que o estudante vai vivir poidan ser calificados como vivendas. Ti sabes perfectamente, igual que a min, que moitos estudantes din que as súas casas pois realmente casi non cumpren condicións de habitabilidade, non? Eso escoitámolos todos os días, precisamente os que temos fillos en esas idades e amigos de fillos que viven en pisos, a sucesión de cousas que lles pasan. Eu escoito na miña casa, pois levan tanto tempo sen auga quente, non lla vellen arranxar, ese tipo de cousas non poderíamos permitilas ou teríamos que traballar para que realmente os nosos estudantes poidan estudar dunha forma agradable. Maite, vamos directamente Campus de Lugo, situación da Universidade de Santiago en Lugo. Cal serán esas propostas ou cal sería a súa visión de ser vostede a reitora a Campus de Lugo? O campus de Lugo é un campus moi importante para a Universidade de Santiago, son parte igual que calquera dos campus de Santiago. Nestes momentos eles teñen esa sensación de que son un campus que temos abandonado dende a Universidade de Santiago e por eso precisamente na miña candidatura temos pois unha vicerreitorado do campus de Lugo e irá unha vicegerencia tamén no campus de Lugo, non? Precisamente porque quen está ali traballando todos os días sabe moito mellor cales son as súas necesidades. Entón, no campus de Lugo precisan, primeiro, que coidemos do que teñen, é dicir, das titulacións, que defendamos as titulacións. Hai algunhas titulacións que teñen poucos alumnos, pero son titulacións que temos que manter e temos que defender dende a Universidade de Santiago porque atenden ao territorio. Entón, temos que traballar nesa parte. Eles tamén queixanse de que hai moitos servizos que tiñan antes que agora mesmo non nos están a ter, quizáis por unha remuda ou porque non se cubren os postos. Entón, temos que garantir, ao final, realmente un estudante que vai estudar na Universidade de Santiago tería que ter
os mesmos dereitos e as mesmas garantías que o fagan nunha titulación do campus de Lugo ou no campus de Compostela. É un pouco tamén o mesmo para os docentes, é dicir, se estamos tratando de motivar e incentivar que a xente se quede no campus de Lugo, porque é un campus que realmente o merece, pois teremos que facilitar un pouco pois que a vida e o seu traballo se xa realmente satisfactorio, non? É dicir, que lle ofrezamos cousas complementarias que sexan satisfactorias. Temos ali esta mes que claro que faltan pabellos deportivos, hai unha escasez de pabellos deportivos, non somente que tamén para practicar deporte, tanto a comunidade universitaria, estudantes, profesorado ou ben administración e servicios, senón tamén na impartición de títulos, en particular de profesorado. Entón, nós temos unha clara aposta polo campus de Lugo, volvemos reabrir a vicerrectoría. Non me mandaste el segundo corte? Porque se entendeu no seu momento como que a universidade daba as costas á cidade e non nos podemos permitir este traballo. Reabriremos a vicerreitoría e daremoslle vida, por suposto. Votacións o próximo 11 de marzo. A campaña electoral que comeza xa este venres. Bueno, pois agora xa a hora da verdade, non? Vostede acadou 21% do voto ponderado nas eleccións celebradas fai pouquiños días, fai pouquiñas semanas. 11 de marzo, a elección final. Dime el orden. Rif? Dúas candidatas, tanto vostede como Rosa Crujeiras. Maite, que sensación... Berto, dime el orden. Vale. As sensacións que estamos a ter neste momento é que continuamos a ir de menos a máis. A remontada é realmente posible. Non somente estamos xa traballando dende o venres seguinte o resultado das votacións, traballando para, vémonos, como te decía antes, nun novo partido. Agora xa non temos que convencer a xente de que isto é posible, senón que cada vez nos chegan máis comentarios e achegas de persoas que nos din isto hai que traballalo, isto é posible, realmente que sodes unha opción. Nesa primeira volta, o que se votou foi que se quería un cambio. Agora, nesta segunda volta, o que toca ver é quen queremos que faga ese cambio, quen queremos que lidere ese cambio e que máis? Se queremos aires novos, que máis? Aires que sexan unha volta ao pasado. Eso é realmente o compromiso e a decisión que ten que facer a comunidade universitaria nesta xornada de 11 de marzo. Gustaríame, ademais, que a xente vote de forma masiva. Se houve moi boa participación nesta primeira volta, pero gustaríame que isto se incrementase. 1 y 2, mano y enganche. Maite Flores, catedrática de óptica, candidata a rectora da Universidade de Santiago de Compostela. Tanto vostede como Rosa Crujeiras van facer, de feito, están facendo xa historia, porque nada máis dúas vai ser a próxima rectora da Universidade de Santiago. E aquí, pues, estaremos moi pendentes de todo o proceso electoral, de toda a campaña electoral, e, por suposto, das eleccións. Falaremos despois das eleccións, pase o que pase. Maite Flores, moitísimas gracias por estar de novo aquí en Onda Cero. Desexámoslle moita sorte. Gracias, moitas gracias.